As familias medraban, pero as terras non. O minifundio, a leira, non era quen para dar de comer a todos os da casa, e por iso, os que nacían de cu para a lareira, que eran todos menos o herdeiro, tiñan que emigrar. Este foi o periplo vital da metade dos galegos e galegas durante o século XX. Emigrar e volver, ou non. A emigración foi condena e salvación de centos de miles de galegos daqui e dacolá. A emigración é a maior xesta colectiva realizada na nosa patria. Gracias á emigración, Galicia subeu para arriba. Creo que estamos por todas partes do mundo. Era unha viudese con xente viva. En Galicia tiñas un pobo que padecía un cáncer terrible, que era a emigración. Se tiña necesidade, había que ir afora para traer algúns cartiños para facer unhas cousas. En unha casa que había, por exemplo, 3 ou 4 fillos mozos, e unha filla ou 2 mozas, pois non tiñan onde, tiñan que traballar solo, que tiñan eles ali, non había onde ganar un xornal. Estaba gente que lloraba cando se le marchaba el marido, estaba cargada de hijos, iba a probar fortuna, dice, voy a América. ¿Quién te puso palangrero siendo tu padre un pastor? La ilusión del dinero hacia el hombre pescador. Entonces a ilusión do diñeiro. Eu cando marchei fun ca ilusión de ganar cartos para poñer ben a miña vida, a nosa vida, como vivíamos, máis como se viveu despois. Marcharon sin nada e trouxeron moita vida. A emigración liberou a moitos da fame. A moitos da fame, a outros liberounos da fama de justicia, a outros da fame de educación, a outros da fame, pero teran fames todas elas. Gracias á emigración, Galicia subeu para arriba, que senón non había o que hai. Daquela, cando máis emigraba, era para Argentina. Eu fui emigrante a Argentina, a Buenos Aires, a capital. Marchou dos 18 anos, marchou por Venezuela, despois estivo en Panamá, e despois estivo en Francia. Despois veu a migración para a Suíza, aquí para a Europa e tal, pois esos foron mellor. O meu fillo foi marchou para a Suíza, atrás levou a muller. Traballaron 32 anos na mesma fábrica. A felicidade de Galicia foi Bilbao. Creo que estamos por todas partes do mundo. Desde aquí hasta as antípodas, que creo que están en Australia. E foron fora, colleron os oficios que non quería nadie, traballaron todo o que podían. Pero como todas las cosas, no todo el mundo tiene trabajo, ni no todo el mundo sabe hacer el mismo trabajo. E fun camarero como calquera. Tuve que facer de camarero e fixen de camarero e nada máis. Marcharon daqui dos puebliños e a xente marchou, por exemplo, a Uruguai e caiu Montevideo na capital, claro. A capital non era Arteixo, non era Loureda, non era Barrañán, non era... A capital era a capital. Entón, claro, este é outro mundo. Xente dunhas aldeas que claro, que nunca habían salido das aldeas. Chegar a Alemania, encontrarse ali cos alemáns para falar o alemán, que a moneda, que con todo eso pasaron horrible. Pasaron traballos, moitos. O meu fillo, cando foi de primeiro para a Suíza, non conocía o idioma, porque cambia moito. Pero claro, desos galegos, algúns empezaron a situarse, empezaron a formar colonia. Ainda éramos privilegiados, porque era o noso idioma, o idioma da Reina Argentina, aparte de ser o mesmo idioma, había muchísimos galegos, españoles, aproximadamente 1 millón xa daquela. E mi mamá, recuerdo, era niña, que hasta que daba de noche, le traían de unha fábrica que hacían ropa de caballero, pijamas, calzoncillos, camisas, todo cortado. E despois ella en casa, todo eso lo cosía a máquina. Non gastaban un patacón, porque o querían era aforrar
para vir aquí a ter o seu piso, ter as súas condicións. A mesma minería tiñan uns departamentos para os que tiñan casados, que tiñan a familia ali, un piso para familias ou os que foran un piso, non? E os que, aunque fóramos casados, que estábamos solos de homes, había uns pisos xa onde estábamos 7 homes en cada piso, con cociña e todo, non? Uns cuantos daqui que alquilaron un piso, eran 8, cociñaban nun fornillo e así pasaba o ano. E de cada pouco mandaban para o banco para tal e tal e tal e tal. Viña a fin de mes e engrasaban no banco tal e tal e tal. Mandábanlle para aquí, vamos, para a casa un sueldo xeitoso que ganaba na mina. Chegaba o mes e girábanos. Eles o que querían era que lle mandase. Eles estaban ben, non pasaba dúda. E depois mandaban cada todos os meses lle mandaban un paquetiño. Traían de todo, había pendientes, cadenas, anillos, nós non pasamos falta de nada. E cando foron mociñas, xa que xeramos outras, mandaballe as pinturas, mandaballe de uñas e de todo, xa. Porque total van ofrecer sin estar eu. E claro, despois cando lle esparceu, pois viñeron e foi a salvación deles. Sí, que lle trouxo algo de regalo para todos, e iso, máis despois a roupa dele, calzado, claro, para traballar ali tiñan que ter roupa, e trouxo para aquí, porque aquí despois aproveitábase ben. Trouxo uns cartiños, regresou, comprou unhas leiriñas, e despois éramos xa unha familia un tanto acomodada. Eu recordo de 5 ou 6 que viñan e traían aínda cartas. Eles foron os primeiros que levantaron isto, porque ao traer e facer unha casa decente, por mimetismo, os veciños que xa podían un pouco imitábana. Cantas casas e cantos se fixo en Galicia, bueno, ali por alrededor de nós, cantos se fixo a conta da emigración. Uns fixeron casas, outros compraron pisos, outros compraron leiras. Doa, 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 costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa. Pero eles, ao principio, creíanse superiores ao chegar aquí, si reclamaban. Ali non protestaban, pero aquí reclamaban. Viñan todos os blancos, pois uns cuantos viñan cos traxes blancos, todos elegantes, coa pajilla, que eu tive que andar ca pajilla tamén, pois, aquela pajilla. E a mí dábame vergonza andar por Santiago ca pajilla, metía debaixo do brazo, tuve que usar porque usaban os emigrantes. Este tiene un tío rico, se decía, este tiene un tío en Cuba. Viña de cubano. Viña máis de blanco que de triste. É iso o primeiro que aprendían, cando iban a Vascongadas, tan pronto volvían a casa, o primeiro era unha expresión. Dicir, jolines. O sea, que jolines foi o iren decir aos vascos. Eles críanse xa máis personas dicindo jolines. Tanto é así que nós dicíamos, xa veñen os jolines. E meu irmán era o chofer deles, andaba, e andaban de parranda en parranda. Todas as festas do entorno, desde Noia a Carballo, donde había unha romería, unha festa importante, lá iban. O que emigraba normalmente era o home. A familia quedaba truncada, orfa. E un pouco desvalida. Non un pouco, bastante. Perdín o criar aos fillos, porque despois eles tamén, eu reconocía que tiña que dar máis a seu pai que a mí. Eu dixíalle de que ela fora para ali, pero non quería. Entonces, pois, bueno, pois, se tirme para aquí, vou para lá. E vim para cá. Despois había outros que, bueno, marchaban, levaban a muller, ao que pasaba tempo que eles estaban lá un poquinho tal, levaban a muller, tiñan fillos, levaban os fillos tamén. Marchou primeiro mi papá e despois marchou mi madre. Aquí quedou un hermano mío con los abuelos, lo de siempre. Era unha viudese con
con xente viva. Eu non teño pais. Isto foi o que me dixo. Eu non teño pais. Se eu, como que non tens pais? Non. Houve tal ceremonia, empezou-me a citar. Eu estaba só. Houve tal outra, eu estaba só. E xa os amigos me din, ti non tens pai. Porque o rapaz tiña falta do cariño de súa nai. Eu penso que non era o mismo. Aunque moito cariño que lle dera a súa abuela ou que lle deran os familiares ou tal, non era o igual como estar súa nai ao cuidado dela. Pero antes vou explicar quen é teu pai. Teu pai tedes un piso como os mellores do povo. E teu pai está traballando horas extraordinarias en malas condicións para que ti podas ter este piso, para que ti podas estudiar, para que ti non perdas o tempo chorando. Isto todo debes a ese pai que dis que non tes. Ti o que debías era rezar todos os días por teu pai e tua nai que están. Ti crees que eles están contentos alá tendo-vos a vos aquí? Isto están facendo para que vos teñades unha vida que eles non tuveron. Xa tiña máis de 6 anos que eu estaba cas vacas no monte, el pasou por un a min e nin me conoceu el a min, nin eu a el. Eu vin aquel home, vino pasar, pero eu non sabía que aquel era meu pai. Teño orgullo de que con todas as dificultades que tuve que superar, de poder vivir na miña terra sin ter que emigrar